Porque levas estamos fuera de todo control. Lonchemos tomas que apodren este sol. Imos vos deixar, e de verdade que foi un placer poder deixar este pequeniño grau de area nesta inxente loita que tedes contra a porcallada, que po único que pa algúns parece ser que sirve o noso país, non? Hai algo que é liberdade e hai algo que é irmandade. Si os nosos sonhos son iguales, como mi irmán che falo, como mi irmán che falo. Agradecer tamén os esbirros de Penedo por as súas obras. Non deron escapado ca carpa onta a noite, porque como deron escapado xe non estaba aquí, pero si dedicaron a vir facer buratos e derrapes e desas cousas. E durante a tarde pois pasearon unhas cisternas de purín por aquí, non sei con que idea é, pero que sigan facendo esas cousas, porque que vexan que nós seguimos aquí loitando e que imos triunfar. O 22 teremos unha manifestación en Lalín en contra da incineración no noso país, en Galiza. Por suposto, o incinerador non irixo non é en ningún sitio máis. E o 21 teremos un concerto tamén en Lalín con grupos rock, punk, todo en contra da incineradora non. Incineración en Galicia no noso país non. Parecenos que é suficiente xa con unha planta de incineración en Galicia. Non queremos máis. Eles hoxe penso que estaban aí no abanico pasando unha lista a ver quen viña pa aquí. O xoves 26, importantísimo, importantísimo, xoves 26. Ás 9 da mañá vou estar eu no ayuntamiento pasando lista. E quero vervos a todos. O señor Penedo decidiu, que parece, non sei se decidiu ou fixeronlle decidir, convocar un pleno. Entonces temos que estar ali para exigir a súa dimisión por completo. Non queremos a ese señor no ayuntamiento, nin como alcalde, nin como nada. Eu penso que hai que pedir un aplauso para todos os que estamos aquí demostrando que non queremos a incineradora, aguantando este frío e disfrutando da festa.